Ola a todos e a todas, imos facer un repaso breve deste primeiro parcial. O primeiro que vimos foi o léxico da paisaxe, que tedes que estudalo vos. Despois vimos unhas palabriñas que tedes aí, que son desembocar, abollar, mergullar, remontar, manar, escalar e fluir. Que significan? Desembocar é cando un río pois vai bater ao mar. Abollar é cando algo flota, por exemplo, na superficie da auga. Mergullar é cando algo se mete ou alguén se mete dentro dun líquido. Remontar aplícase sobre todo, no léxico que ten que ver coa paisaxe, a, digamos, ascender un río, pero indo cara onde nace ese río. Percorrer un río, indo na dirección na que nace. Manar é cando un líquido sae ao exterior, sae do interior da terra. Escalar xa sabedes o que é. E fluir non é outra cousa que aplicado a un líquido, por exemplo, aplicado a un río é cando as augas deste corren, vale? Despois vimos os préstamos. Recordade que os préstamos son palabras que collemos de outras linguas, ás veces dun xeito innecesario, porque temos formas galegas para designar iso, e outras veces de xeito necesario porque non temos a forma galega que designe esa realidade, aínda que co tempo tamén se pode acabar creando unha palabra galega para designar o que en principio denominamos a través dese préstamo. Vimos varios préstamos, vouvos proxectar os que debedes saber de cara ao exame. Por exemplo, do francés comentamos que son préstamos blusa, galleta ou fular, que aí o escribistes mal na pizarra, fular. E do inglés temos, por exemplo, look, fútbol. Do latín, palabras, por exemplo, a inmensa maioría, pero para que vos acordedes, algunhas poden estar relacionadas coa paisaxe, terra, sol, mar, lúa. Do italiano temos espaguetes, temos pizza, temos a composición poética soneto, que é un tipo de poema que se fai con dúas estrofas de 4 versos cada unha e 2 estrofas de 3 versos cada unha. Ou, por exemplo, piloto, e puñamos unha pista. Hai que ser un piloto moi experto para aterrar nun país como Italia, que é así moi estreitiño, non? Que parece unha bota. Despois do alemán temos espías, acordándonos da época da Segunda Guerra Mundial, do nazismo, dos espías que Hitler puña a traballar para él, para que fixeran espionaxe, por exemplo, dos aliados. Temos toalla, e sopa, que relacionábamos porque cando ti tomas unha sopa moi quente, porque no norte na Alemanha vai moito frío, entón tomas unha sopa moi quente e precisas esa toalla para secarte cando súas. E, como quedas suado de tanta quentura, necesitas un bo xabón para lavarte. Palabras alemás. Do xaponés temos a forma kimono, e do árabe temos moitas, temos o topónimo a mezquita, temos a palabra alfombra, alcalde, ladrillo, en fin, moitas. Azucre, tamén temos azucre. E do vasco, por exemplo, temos esquerda, a palabra esquerda, e a palabra zamarra. Bueno, mira, podedes acordarvos que no País Vasco, bueno, iba a dicir unha pista, pero non é, non axuda moito. E zamarra, que é unha especie de abrigo feito de pel. Ben, volvemos outra vez ao caderno. Despois de ver os préstamos, comentamos algunhas palabras como casar, viúva, célibe. Cuidado que célibe, vos sodes todos célibes, é dicir, solteiros. Vimos tamén palabras como tirizó, que é unha especie de bulto que sae nas pálpebras dos ollos, o cabaleiro, que o padecían os cabaleiros na época medieval, de andar montados a cabalo, pois é como unha forte dor de pescozo. A escordadura é cando lesionamos algo os tendós son como as cordiñas que van unindo a nosa musculatura. Se me escoiton de ciencias, acabo de dicir unha definición moi chocalleira, pero iso, pois a escordadura sería cando eses tendós ou saen do seu sitio. Bueno, basicamente iso. E acne, en feminino, pois son esas
eses grans que saen na cara sobre todo dos adolescentes, sobre todo das mulleres por problemas hormonais. Despois vimos como se usaban os 2 puntos, nada difícil, vale? Pero tede en conta que nos diálogos, que aí no libro non viña ben, por exemplo, nesta frase que tedes aí, o abogado dixo, non sei se gañaremos este xuizo. Aí, cada vez que vai falar un personaxe distinto do narrador, hai que pôr 2 puntos para anunciar vai falar outro personaxe. Pero despois tedes que abrir comiñas e despois pôr a mayúscula, que é o que non aparece nesa oración do libro. Ben, entón, coidadiño co uso dos 2 puntos. Despois, se vos fixades tamén, ollo a este uso dos puntos suspensivos, que é cando queremos transmitir dúbida, sorpresa, temor, fun abrir e non había ninguén. Entón, cando queremos transmitir na escrita sorpresa, intriga, medo, como facemos? O non ter a expresividade do rostro que nos axuda a transmitir todo iso, pois temos 3 simpáticos e graciosiños puntiños que nos axudan a entender que aí veríamos unha expresión curiosa no narrador, de medo, de sorpresa, de intriga. E despois, coidado tamén, cando quedamos con oracións inacabadas, que se poñen eses 3 puntiños. Vale. Isto era bastante fácil, non hai aí moito que decir, pero no caso do uso e da coma, fixadevos no caso da coma, é moi curioso porque cando teñamos conectores destes tipo é dicir, ou sexa, por exemplo, polo tanto, non obstante, estes conectores deben levar antes unha coma. É dicir, son como illas, son como formas, como cadeas de palabras que están unindo o que vai antes deles co que vai despois. Entón, como une? Non teñen braciños para poder unir o que vai antes e o que vai despois? Pois teñen as comas. Esa comiña é como un braciño que lle sae antes e despois para unir a oración, a parte da oración que vai antes deles coa que vai despois. E despois vimos os pronomes. Dos pronomes aquí, pois, que é importante? Pois saber cuáles son os tónicos, cales son os átonos. Xa sabedes que temos os básicos, os baby, que son os que sempre estudamos, con ese pronome de cortesía que vostede, aquí non os tedes na ficha, porque tiñades vos que completar. Despois temos os que serven para falar de amor. Primeiro, hai que quererse moito a un mesmo, conmigo, vale? Despois, a persoa da que esteamos namorados, contigo ata o fin do mundo, consigo ata o fin do mundo, pero tamén hai que querernos entre todos, entón con nós, con vos, vale? Todos os que levan esta preposición con son pronomes tónicos, vale? Vamos a chamar os amorosos, pero amor rómpese, aí tedes ese corazón. Entón aí temos os pronomes que indican esa ruptura, que serían ti, si, min. Despois vimos os pronomes átonos, que son os desa fraseciña me, te, se, che, lle, a, la, na, nos, vos. Aquí tamén que é o que tedes que indicar cando definimos estes pronomes. Primeiro que son átonos e despois indicar a persoa. Me de primeira, te de segunda, se de terceira, che de segunda, lle de terceira, a, la, na coa variante o, lo, no, coas variantes plurais as, las, nas, os, los, nos son de terceira tamén, nos de cuarta e vos de quinta. Fixadevos que, bueno, para a sexta volvese a repetirse. Fixadevos que nos e vos, cando son átonos, non levan acento, pero sí cando son tónicos. E no caso destes, dos tónicos, pois tamén tedes que ir indicando a persoa. Por exemplo, comigo, pois sería P1, contigo, P2, consigo, P3, connosco, P4, con vosco, P5. No caso de ti, si, min, que serían estes da historia de amor rota, recordade, ti, si e mi. Pois ti sería de segunda persoa, si de terceira persoa e mi, perdón, e min, vale, sería de primeira persoa. Moi ben, despois aprendemos a sustituir partes da oración por pronomes, vimos a diferenza entre nosotros
e nós, vosotros e vós. Recordade que sempre temos un grupo e outro máis pequeniño dentro dese grupo. O nós é un grupo grande, o nosotros é este pequeniño. O vós é o grupo grande e o vosotros é o pequeniño. Despois aprendemos a usar o pronome de cortesía. O pronome de cortesía pois sempre é vostede, vostede, vostedes, como tónico, como forma tónica, vale? E sempre ten que concordar co verbo vostede come, vostedes comen. Pero cando queremos falar dos pronomes átonos, entón esta forma vostede pasa a sustituirse por lle. Lle é a forma de cortesía dentro dos pronomes átonos. Por exemplo, non vin a vostede o fillo, pois non lle vin o fillo, vale? E se lle quere decir a vostede. Ben, despois tamén comentamos a diferenza entre te e che, e xa vos dixen que sustituíades polo castelán, por lo, la, le, cando en castelán teñades un lo ou un la, entón en galego tedes que usar te, e cando teñades un le en castelán, en galego tedes que usar un che. Non lo vi, non te vin. No le quiere el bizcocho, non lle quere o biscoito, vale? Bueno, non é moi difícil. Despois fixemos algunhas traducións onde traballamos coa diferenza entre lle, lles, llelo, llela, llelos, llelas. Como se sabe a diferenza entre... A ver, iso onde o temos por aquí. Como se sabe a diferenza entre... a ver que se move moito isto. Entre yo, ya, yoya, que ben soa, yoya. Yelo, yela. Bueno, pois a diferenza é moi fácil de saber. Simplemente usamos yelo, yela, ou o plural yelos, yelas, cando algo se lle fai a moitas persoas. Por exemplo, ou a moitos obxetos, ou a moitos animais, ou a moitas plantas. Cando se lle fai algo que está en plural. Por exemplo, saquei o leite ás vacas. A quen lle fago iso? Ás vacas, son moitas, entón saqueillelo. Tireille dos pelos aos nenos. A quen lle tirei dos pelos aos nenos? Son moitos. Tireillelo. Vale, tirei os pelos. Regaleille lambiscadas aos alumnos. A quen lle fago iso? Aos alumnos, como son moitos, regaleillelas. Agora en singular, para que vexades cando poríamos yo ya. Pois merqueille un coche ao neto. Merqueillo, non podo dicir merqueillelo porque só yo merco a un neto, só yo fago a unha persoa. Tireille do rabo ao can, algo que non se pode facer, pois tirei, eso sería tireille o rabo, como non lle vou tirar, tireille a comida ao can, pois tireilla. Se lla tirase a moitos cans, se yo fixera a moitos individuos, a moitos elementos, diría tireillela, vale? Fácil, vale. Seguimos. Despois vimos a colocación do pronome, entón tedes que saber que o 4-2-1, que son o canto, cal, cando, como, que, quen, onde. Pois co 4-2-1 os pronomes sempre se poñen antes do verbo. Por qué? Porque este 4-2-1 están namoradísimos hasta as trancas do verbo. Entón, que o que fan? Perdón, do pronome. Fan que o pronome se sitúe cerquiña deles. Entón, por exemplo, en oracións como... A ver por aquí. Esta oración. Que... Este é un 4-2-1. Entón, que facemos? Que pomos que berresme ou que me berres? Pois aquí metemos que me berres. Por qué? Pois porque teño que facer que a parella do 4-2-1, que son os pronomes, que están saindo desde hai moito tempo, quérense moitísimo, adóranse, non poden estar separados, pois teño que facer que esa relación perdure. Entón, teño que pôr o pronome antes do verbo pegado ao 4-2-1, porque é que son parella. E despois tamén vimos como... que pasou? E despois tamén vimos que hai determinadas conxuncións, vale, que fan que se antepoña tamén o pronome ao verbo. Conxuncións como
se, a conxunción condicional, ou, por exemplo, non sei se vimos algunha máis, se ou porque, exacto, porque te quero, se te quero. Adverbios, pois tamén vimos que hai moitos adverbios que antepoñen o pronome ao verbo, é fácil acordarse. Pensade nunha historia de amor, adverbios: nunca te quererei, xamais te quererei, sempre te quererei. Este tipo de adverbios. Acordádevos dunha historia de amor onde se queren moitísimo e entón dicen sempre te quererei, ou non se queren nada, nunca se van querer, nunca te quererei, como vedes aquí nos dibuixos, vale? Aquí esta rapaza está dicindo nunca te quererei, xamais te quererei, e estas en cambio que lle di xa te quererei, sempre te quererei. Bueno, aquí tedes unha listaxe deles por aquí, a ver, por onde está, aquí, por estes adverbios, sempre, oxalá te queira, ou determinados indefinidos, non sei onde están, aquí están os indefinidos, algúns indefinidos pois tamén antepoñen o pronome. Que indefinidos? Acordadevos desta historia de amor, ela é tan maravillosa, esta pequena, que todos a quererán, vale? Por exemplo, pero aquí, mimá, estes son tan berracallos que ninguén os vai querer, entón ninguén os quererá, vale? Acordadevos diso, pero aquí todos a quererán a esta, pero a estes ninguén os quererá, vale? Eses son, pero hai máis indefinidos como mesmo, o mesmo te quererá, ninguén te quererá, ningún te quererá, alguén te quererá, vale? Teñen ese significado, entón é moi fácil acordarse así. E, pois, bueno, acordadevos que tamén en oracións negativas, vale? Nestas oracións negativas, por exemplo, non te quero, pois si sempre dicíamos que con nunca te quererei, sempre te quererei, con estes adverbios se antepuña, pois tamén cando vai o adverbio de negación non, dando lugar a unha oración negativa, non te quererei. Bueno, pois iso, pois non te quererei, anteponse o pronome ao verbo. E, cuidado, insisto, como conxuncións vimos, que é unha conxunción que xa está no 421, e vimos porque, vale? Que é moi fácil acordarse desta conxunción porque xa temos aí o que é un 421, está dentro dese porque, ou senón, o se, a conxunción condicional, se te quero, vale, perfecto. Despois, colocación dos pronomes átonos xa está, e tedes varias oracións onde tiñades que indicar onde se pon o pronome, é dicir, porque se pon antes ou despois, entón hai que, non sei que vai algún deses adverbios, nunca te quererei, sempre te quererei, xa te quererei, xamais te quererei, vale? Ou algúns deses indefinidos, alguén te quererá, ninguén te quererá, todos te quererán, o mesmo te quererá, vale? Entón tedes que indicar, pois aquí o pronome vai anteposto ao verbo, é dicir, vai, imaginádevos, pois aquí, bastante, por exemplo, bastante che deu, por ese bastante, quérote moito, bastante, vale? Entón eses antepoñen. Tedes que indicar cando sexa unha oración negativa, polo non, pois aquí o pronome vai antes do verbo, por que? Porque temos o adverbio non, que o que ocasiona que haxa unha oración negativa. Ben, despois vimos o campo semántico, e do campo semántico, pois, que estudamos? Pois que o campo semántico está formado por palabras que teñen que ver coa mesma temática. Entón, para que vos acordedes, imaginade que saímos ao campo, vale? Entón, que ves no campo? No campo vexo flores, árbores, bichos, pois todo iso estaría dentro do mesmo campo semántico, non comparten familia. Non, a familia é cando comparten a raíz. No campo semántico teñen que estar todas relacionadas co mesmo. Por exemplo, no caso do campo, pois todas están relacionadas con elementos que podemos atopar no campo, no bosque, vale? E a familia é distinto, porque a familia ten que compartir o ADN, e o ADN elevado ás palabras, pois é a raíz. Entón, campo semántico do bosque, pois sería flores, árbores, paxaros, etc. Pero familia léxica do bosque, pois sería, pois non sei, bosquiño, un boscazo, que é moi grande,
outras palabras que empecen por bosque, que esa sería a raíz. Ben, despois que vimos? Despois, bueno, aquí tedes máis pronomes, porque de pronomes vimos moitos. Vale, vimos que os pronomes tamén contraían, menos o sete, que o se e o ten nunca contraen, os outros contraen entre eles, é un cachondeo isto, vedes aí, mocho, yo, nolo, bolo, hielo, macha, ya, en fin, que contraen entre eles, vale? Contraen. Despois vimos o léxico dos animais, cuidado con eses que son máis raros, por exemplo, a cría dun cabalo que se di poldro, ted en conta como se di a cría do coello, que se di cazapo, estes máis raros, olliño. E ollo tamén os sons que emiten os animais. Quen brúa? Pois a vaca, o boi, no, mellor o boi. Quen rincha? O cabalo. Quen miaña? O gato. Quen vea? A ovella. Quen ouvea? O lobo. Quen roña? O porco. Quen cacarexa? A pita. Quen rechouchía? O paxaro. Quen pía? O pito. Vale, despois, bueno, aquí tedes o campo semántico outra vez. Os diálogos, que hai que saber? Pois que nos diálogos o que se usan son as raias. Isto non se chama guión en galego, que se chama raia. E sempre que teñamos un diálogo, tedes que acordarvos de que eu teño que pôr raia, e o que fala o personaxe, raia e o que fala o personaxe. E se o narrador quere facer algún comentario do tipo dixo Pepe, pois poño unha raia que me indica que agora, cuidado, vai falar o narrador, digo o que el comenta e poño punto final, vale? A túa corma deu máis unha explicación, dixo Roy, vale? Fixadevos aquí, que faríamos? Poríamos a raia, a túa corma deu unha explicación e agora pomos coma. Non fai falta por comiñas, por que? Porque teño a raia, entón se poño comiñas non poño a raia, se poño a raia non poño comiñas. E despois aquí, dixo Roy, aquí hai que por... Perdón, non, aquí non é coma, ui, non, que me equivoquei. A ver, aquí o que hai que por... o que hai que por sería aquí unha raia antes do dixo, dixo Roy, e esa raia o que está separando é o que di o personaxe. Se vos fixades, queda xusto o que di o personaxe entre raias, vedes? E o que di o narrador fora, pero o que di o personaxe tan importante que ou se pon entre comiñas ou se pon entre raias. Se pomos 2 puntos, dixo, 2 puntos, vale, dixo, Pepe dixo, 2 puntos, e agora poño comiñas. Ou poño comiñas ou poño raia. Eu sempre teño que encerrar o que di o personaxe entre algo. Ou encerro entre comiñas ou encerro entre raias. Pero non podo polo así a pelo, é dicir, eu estou roubando as palabras de outra persoa, entón non podo polas como se fosen miñas. Non, ou poño raia ou poño comiñas, as dúas cousas non, ou unha ou outra. Ben, despois vimos o léxico dos deportes, e hai cuidado con estes, aquí hai palabras moi curiosas, lentes, as lentes, que non se di gafas, cuidado con canastra, que non se di canasta, canastra, é difícil pronunciar esta palabra, non? Canastra, tamén é difícil meter o balón na canastra, acordádevos, non? Todo difícil, tripla, é que no do baloncesto todo é moi complicado, non hai triples, hai triplas, que é moi difícil, que é moi difícil facer unha tripla, pois iso, tamén é difícil acordarse desta palabra, que non é triple, é tripla. Despois temos por aquí o guiador pois é o que chamades manillar dunha bicicleta, vale? Esta sería unha bici, vale? Pois, bueno, este sería o guiador que te vai guiando, nunca mellor dito. Como falte o guiador, estás perdido. Xute, xutar, que é botar aí o balón forte contra a portería para producir un gol. En fin, esas son así as palabras máis raras que hai que ter aí en conta.
O uso das mayúsculas, xa sabemos que as mayúsculas teñen que usarse con nomes, apelidos, e ollo, cando teñamos unha obra que aquí non aparece falta do libro, hai que suliñar todas as obras, que para eso son obras escritas por persoas que lle dedicaron moito tempo da súa vida a facer un libro, entón hai que darlle importancia, suliño a obra e poño a primeira letra con mayúscula. Despois, días de festividade, a ver, entroido, co que lle queredes vos o entroido, esta festividade, está claro que o E do entroido ten que ir con mayúscula, porque é unha festa rachada e ademais super importante, ostras. Despois tamén institucións, por exemplo, o Instituto da Lingua Galega, a Real Academia Galega, o Servizo Galego de Saúde, pois todas estas cousiñas é importante, hai que polas con mayúscula, moi ben. E despois fixadevos que tamén se pon con mayúscula pois o artigo cando vai acompañando un topónimo. Pero se eu digo vivo na Coruña, entón este A deixa de estar en mayúscula, Pero se digo a Coruña é bonita, pois poño así, a Coruña, a Coruña, este A con mayúscula. Pero se me contra este A, vivo na Coruña, son da Coruña, ese A xa se pon outra vez con minúscula. Vale, pois iso, todas estas cousiñas entón son moi importantes. Fixadevos que ademais, cando teño unha interrogación ou unha exclamación, despois xa non poño punto, porque o punto xa me está indicado aquí, para que vou por punto, non. É dicir, que acabo a oración, pecho a interrogación, pecho a exclamación e xa non poño punto. Non, xa vai incluído na interrogación e na exclamación. E despois na sinonimia, que é o que vimos? Pois moi fácil, na sinonimia vimos que hai dos tipos de sinónimos, os sinónimos que son totais, que onde podes sacar unha palabra e meter outra en todos os contextos, ou aqueles sinónimos que son sinónimos nalgúnas oracións, noutras non, porque eu podo decir vou subir a bandeira ou izar a bandeira, pero eu non podo decir vou izar as escaleiras, eu subo as escaleiras. Repasade ben pois todas estas formas raras, como grúa, que é o que en castelán se chama grúa, de facer os edificios, pero tamén a femia do grou, que é un paxaro, ou este poalla, que é unha chuvia miúda, a espulla, que é unha especie de verruga, ou que en castelán lle chamades espinilla. Despois tedes a chinela, que acordábamos de que as chinas usaban este tipo de zapatillas moi axustadas ao pé, porque os homes non querían que puidesen escapar deles, entón facíanlle zapatillas máis pequeniñas o número de pé que elas gastaban para que non puidesen escapar deles cando eles se enfadaban. Era unha sociedade moi machista, entón a chinela é unha zapatilla. A babuxa é unha especie de néboa que molla moito, ou unha chuvia moi miúda. A verruga xa sabedes, e guindastre é un sinónimo de grúa, a que se usa para facer os edificios. E pois aquí vimos varias, vimos o relampo, que é un sinónimo de lampo, que en castelán é relámpago. Vimos a migalla, que son os miolos do pan, o miolo do pan. Os miolos é o do cerebro, perdón. Despois listaxe, que é unha lista de algo, a listaxe da compra. Fila, que é unha ringleira. O farrapo, curioso, que era o farrapo? Pois era ou un trapo ou unha folerpa de neve, o que lle chamades vos en castelán copo de neve. Pois a pinga, ou pingueira, ou pingota, que é, pois eso, unha pinguiña de algo. E despois vimos os prexuizos. Os prexuizos son parvadas que nos meten na cabeza e que non hai maneira de xustificalas nin de defendelas, porque non teñen lóxica, non teñen unha validez científica, non se poden comprobar. Decir, todas as loiras son parvas. A ver, iso é un prexuizo. Non hai un estudo científico que avale que todas as loiras son parvas, e a xente existe ese refrán, pero vamos, eso é un prexuizo como unha casa, decir que todos os galegos somos desconfiados. A ver, hai nos que son confiados e outros desconfiados, eses son prexuizos. Prexuizos lingüísticos, decir que o galego é de parvos, como que de analfabetos ou de xente do rural, como? A ver, si pode falar en galego calquera persoa, un abogado, un médico, calquera persoa pode falar en galego e enténdese perfectamente, ou decir que o galego non serve para nada. A ver, eu comunícome
menos as 8 horas que durmo, ou as 7, depende, ou as 6, depende se teño moito que corrixir, pois eu comunícome perfectamente en galego, ou seja que como que non serve para min a miña lingua de expresión, coa que expreso os meus sentimentos e emocións e comprendo e entendo das persoas que me falan. O sea que perfecto, é unha lingua que serve para o que serven todas as linguas, que é para comunicarse. Eses son prexuizos, entón, son ideas que temos na cabeza estúpidas, que non teñen lógica nin razón de ser, pero que se crean, pois para que? Pois para que normalmente as minorías se sintan atacadas. Claro, nunha sociedade onde todas as mulleres, ou case todas aquí en Galicia, son morenas, pois creouse esa idea de que as loiras son parvas, as loiras son bobas, non? Eso é porque todo o que é diferente, pois hai que decir que non serve para nada, e entón os prexuizos créanse por iso, porque nos molestan as diferenzas, moléstanos todo o que é diferente, todo o que é distinto, incluso as linguas, todas as linguas que son minoritarias, que as fala pouca xente, pois molestan, porque claro, hai que falar aquí a lingua máis numerosa, a que máis falantes teña, e entón, claro, de aí nacen os prexuizos, pero vos tedes que entender que todo o que non poidamos demostrar científicamente é un prexuizo. Nós podemos dicir, pois mira, a vacina da varíola pois é boa para acabar ca varíola, eso pódese demostrar científicamente, eso non é un prexuizo, é un xuizo. As matemáticas, eu que sei, as matemáticas usan números, pois iso non é un prexuizo, é algo que efectivamente é así. Os prexuizos son cousas indemostrables. E despois vimos o uso de Bs e de Vs. Aquí hai moitas moi curiosas, eu que sei, aquí poden caer moitas no exame porque son super curiosas todas as que aparecen aquí. Tede conta tamén con estas, vale? Porque ás veces cambiar B por V implica cambio de palabra e cambio de significado. Rabo, rabo, pois o rabo con B pois crece cara arriba. É o do animal, e o rabo con V que crece cara abaixo, porque o rabo é unha hortaliza e creo que se come o que crece cara a terra, cara adentro. Entón, pois veña, cara adentro, cara abaixo, como V. De votar nas eleccións é con V, votamos nunha urna, escrito así, nada de furna, nin urna con H, urna sen H. Revelar, pois revelar de brazos arriba, manifestarse, revelar unha foto ou descubrir algo, un segredo, claro, os segredos contanse polo baixo, entón aquí polo baixo pequeniñas como V, os segredos son pequeniños como V, pero se ti os revelas, como revelas segredos, e os segredos son pequeniños porque en principio ten que sabelos pouca xente, pois é con V. E novelo, pois mira, aquí temos o novelo con este V aquí, son os cornos do futuro becerriño, porque o novelo é un becerriño, é dicir, é a cría dunha vaca. E o novelo, pois é o que tedes aquí, máis arriba, con B. Isto é un novelo que ademais parece un novelo. Se vos fixades, aí está o fiño e aquí está o B. Este é un novelo, é unha bola de la. Bueno, iso que sentides é que teño aquí obras na casa, entón parece que está aí peteirando un paxaro carpinteiro, pero non é iso. E nada máis, ata aquí o repaso deste primeiro parcial. E xusto paramos agora que estes ruidos van a máis. Apertas e a estudar moito.